José Vicente Soledad López, próximo a cumplir 63 anos en setembro do 2019, e preséntome pois por unha agrupación de lectores que a temos que refundar cada vez que nos presentamos. A primeira vez foi exactamente fai 24 anos, entonces presentámonos outra vez por o RUA, Rueses Unidos Adiante. Bueno, tuve a sorte de poder facer estudios universitarios, pois gracias pois a unha serie de circunstancias que houbo na Rúa, que foi a chegada de colexios, fundamentalmente ao final o Pablo VI, que nos permitiu a moitos acadar o bachillerato. Eu tuve a fortuna de poder saltar a Santiago unha vez que aprobei o que se chamaba daquela a selectividade, antes era o COU, o PREU, licenciei en Dereito, pois 74-79. Despois fun a Mili a Almería, dos poucos que damos que fixemos a Mili. Nestes momentos, pois estou en desempleo, pois un ERE en a banca, que foi a última empresa, e espero poderme xubilar tamén no mes de setembro deste ano. Últimamente, deporte, cine, gastronomía e cultura. 70, Sul. La Casa del Nazi, dun galego coñecido que está ambientada pois no entorno da Ribeira Sacra, que é un sitio que coñezo moito nos últimos anos, bueno, pois unha historia semificticia sobre a implicación que hubo en determinados lugares dese entorno, pois co fenómeno, co desgraciado fenómeno do nazismo, non? O meu primeiro traballo foi levantador de bloques e de bovedillas na fábrica de GM de Abdón Núñez Fernández. Con 14 anos empecé ali a levantar bloques e metelos nun camión. El éxito tiene 1000 padres y el fracaso es huérfano. Winston Churchill. Últimamente, por unhas limitacións que teño nos meniscos, golf. De viticultura, fíjate o que che digo. Estuve no Consello Regulador, descubrín que eu era só un elemento, que era un consumidor de viño, pero descoñecía a profundidade que ten esa lavoura. Desde aquí o noso recoñecemento ao viticultor, que non só elabora e permite que teñamos viño, sino que é un agente de medio ambiente gratuito e con moitos problemas. Recreación. Por qué? Porque todo ten que ter unha base na que se apoiar, é dicir, para impulsarse. Desde o meu punto de vista, hai que ter o pasado, tenche que impulsar para o futuro, porque che permite saber onde están os erros. Entonces eu faría unha palabra de fusión: recreación. Estes últimos 4 anos, pois, a viaxar, a acompañar a miña muller en nos múltiples lugares onde ten que desenvolver o seu traballo, visitar algunhas veces os meus fillos, porque un está en Barcelona e outro, a nena está en Barcelona no clínica e Luís está en Londres. Bueno, pois tratar de facer un pouquiño familia e atender tamén os que temos aquí, tanto da familia política como a miña nai, que afortunadamente vive con 88 anos no edificio da estación. Bueno, é evidente que hai que ser semipúblico, é dicir, este país é dificilmente comprensible sin o peso específico que ten o sector público. Pero creo que tamén ten un defecto en ese aspecto. Nas últimas generacións creo que hemos habituado a xente solo a orientarse a ver se pode ser funcionario. Hai moito campo aberto na iniciativa privada. Evidentemente non pode haber sector público se non estamos dotados dos suficientes recursos que veñen da privada. Paréceme ben, cada un escolle con quen quere estar na cama. Eu, por suposto, non, de momento non me dio por aí,
estou contento co que teño. Problema complexo, difícil de arranxar, é dicir, eu leín fai moitos anos un libro en donde se insinuaba que probablemente medio África acabaría nas aceras de Europa, non? Entonces non temos dereito, sobre todo, ahora que se fala moito da colonización española en América, que nese aspecto creo que fomos bastante mellor que a colonización europea de África, non? Os ingleses, os holandeses, os belgas, eu me acordo de toda esa historia, de todo o proceso de independencia de África. Realmente temos que saber baixar un par de escalós para que les suban polo menos 20. A veces son inevitables, é dicir, creo que nos falta conciencia, somos unha sociedade que non nos damos conta de que aquí os servicios públicos básicos, educación, sanidade, seguridade, andar polas ruas tranquilo, infraestructuras, comunicacións, para 2.500 millóns de habitantes do planeta Tierra son utopías. E nós creo que todavía non somos conscientes do esforzo que significa para o país ter os servicios públicos que temos. Creo que abusamos un pouco deles e non somos considerados cos traballadores públicos que os prestan. Creo que fai falta reflexión en ese aspecto. Unha desgracia, pero que, bueno, como digo eu, é dicir, os políticos somos víctimas dos focos, estamos sempre no corazón das noticias, non? A corrupción está na sociedade, por sorte ou por desgracia, non quero falar de moitos colectivos, pero, bueno, realmente eu creo que ese é un problema que afortunadamente xa se acabou, ou se vai acabar. Na clase política é imposible hoxe que alguén poda cometer eses erros. Estamos con un foco permanente, un foco que incluso se debía de estender ao resto das ciudadanías. Si un cidadán ten dereito a saber o que paga de impostos un político, eu, por exemplo, se mañán son concelleiro, eu creo que tamén as autoridades públicas deberíamos de saber con que colaborou ou que contribuiu un cidadán ao longo da súa vida no IRPF cando che vai a reclamar os impostos, porque a mellor se presenta algún e non pagou na vida, pero bueno. Problema tamén complejo, eu creo que iso desbordouse por o mal enfoque que tuvemos desde os inicios da transición. Creo que lle dimos moito protagonismo, en este caso a burguesía catalana, que ahora está asociada ca CUP, un pouco contradictorio. Eu sempre dixen que a única solución que ten o problema de independencia de Cataluña é facerlle unha pregunta clara, concisa e a todos, e a lei de claridad canadiense, pero que a acepten, é dicir, si el Quebec quiere ser libre, el Quebec tamén tendrá que aceptar que algunas partes del Quebec que no quieran ser independientes se queden en Canadá. Creo que hai que hacer esa pregunta, hai que hacer la suficiente, tener la capacidade para facer a reforma na Constitución, a soberanía nacional, é dicir, somos os españois os soberanos, é dicir, iso do dereito a decidir sobre o que non é de un é un pouco abusivo, bueno, pues home, decidímonos, pero eu creo que a única línea que debemos de seguir eso, aclarar definitivamente a situación, porque cada vez nos vamos a... decir, non se fala de outra cousa. 155. Eu creo que non hubiera sido necesario aplicalo se o día en que se aproban as leis no Parlamento de Cataluña, evidentemente inconstitucionais, pois cualquier fiscal ou cualquier agente da autoridade, pois digo, señores, vostedes están cometendo aquí unha prevaricación, que non é outra cousa que adoptar unha resolución en contra da lei e haber parado o asunto. Equivocación en tempo. Complexo. Os salarios mínimos non os pagan os marcianos, os pagan os empresarios. E é evidente que todo o mundo pensa nas grandes empresas, pero eu vexo, por exemplo, aquí como está a rúa, non? E dices, bueno, pois un autónomo, un comerciante, un bar, que de repente lle sube un 27%, un 30% o salario mínimo. Bueno, pois a veces non tes nin para soster o
o negocio, non? É complexo, evidentemente que eu creo que hai fórmulas para arreglalo, pero claro, é certo que no sector principal, que é o sector dos autónomos, pode afectar de forma real, esperemos que non. Sí que é certo que nas grandes empresas probablemente pois non haxa moito problema, e o que había que facer é que as grandes empresas pois redistribuyeran mellor os beneficios, pero sí que lle pode plantexar un problema, pois evidentemente, pois ao pequeno autónomo que de repente lle suben os costes salariais un 30%, porque leva aparellado a súa vez a cotización á Seguridade Social. Pois desemprego, pois é un drama, eu espero, a ver, é difícil no horizonte dos próximos 10 anos acadar cotas de emprego pois como se podían haber tido pois nos años 70, nos anos 60 e incluso a principios dos 90. É probable que o que teñamos que facer é os que teñen empleo tratar de contribuir de alguna maneira para que os que non o teñen por circunstancias objetivas, non porque, mira, a mí non me gusta traballar e co que me pagan xa estou conforme, senón generar estímulos para que a xente poda traballar, e o que non o poda acadar, pois temos que axudarlles, non? Axudarlles porque, home, unha sociedade vive porque temos un contrato social, os individuos cedemos dereitos e deberes en función da causa común. Creo que os que temos a sorte de haber traballado e ter unhos sueldos axeitados, pois temos que acordar de toda esta xente que non o pode acadar por circunstancias obxectivas, non porque non quera el traballar, é dicir, non hai que fomentar tamén o adanismo, non? Unha sorpresa, pero es la América profunda, es dicir, América, nos moitas veces falamos de que os americanos non saben onde está Francia, nin onde está España, nin onde, bueno, é un mito que hai por aí, pero invito a calquera que me fale de Missouri, de Minnesota, de Wyoming, de Texas, que ten que ver un americano de Texas con un de Washington. Me refiero ao Estado que pega co Canadá, non? Hai negros, hai musulmanes, hai católicos, hai protestantes. Trump foi unha sorpresa, pero é un produto creo eu, da política de cerramento que temos as sociedades. É dicir, a xente pensa que o primeiro son eles e non se dan conta que eles, para ser os primeiros, necesitan os demais. Corrección e austeridad non sería el término, pero, bueno, polo menos puxolle seriedade, trata de cohesionar a Unión Europea. É dos poucos líderes que quedan ou quedaban que de alguna maneira cree que Europa non se pode desfacer. Creo que lle fixo frente ao egoísmo británico. Os británicos nunca estiveron en Europa. O sea, cando tú deixas os cuartos petit, non queres ser solidario. El misterio de la Rusia de los zares mezclado con la KGB. Yo non teño moita opinión. Personaje peligroso porque de alguna maneira non coñece o mundo actual, eso que me parece a mí. Un home que se desplaza en tren blindado por todos os países limítrofes nada máis, porque non é capaz de confiar no resto de cidadáns do planeta, pois é un home aparentemente peligroso, pero, bueno, esperemos que reflexione sobre a necesidade de xuntarse cos seus irmãos que ten en Corea do Sur, non? Personaje, Maduro, personaje. Non teño moitas referencias de Bolsonaro, pero Brasil é un dos grandes países do mundo, dos países que probablemente teña máis futuro en Latinoamérica. Ten que reordenarse. Entendo que Bolsonaro en Brasil non cohesiona.
un exponente da grandeur e del chauvinismo positivo. El chauvinismo positivo que son os franceses, pois demostrouse outro día con Notre Dame, non? Bueno, pois aí estamos todos para defender, é dicir, incluso partidos políticos tan contrarios dixeron, señores, paramos porque hai unha causa nacional. Bueno, pois se Macron consigue polo menos cohesionar Francia, que é un país que, como decía De Gaulle, un país que ten máis de 3.000 clases de quesos distintos, é complexo de carallo, pois son uns bons veciños nosos, nos acolleron pois nos momentos de desventura, nos momentos de inmigración, e creo que con independencia de quen goberne Francia é un país veciño e é un país da nosa cultura, non? Pois non che teño moita opinión tampouco, vamos esperar a que nos diga algo. A ver, dicen que vai ben, pero bueno, eu cando ven por ali, pois hai que profundizar, non? Tampouco é así como contan. Eu creo que nestes momentos a Rúa o que lle falta é un impulso e unha ilusión e un acicate. Se tivera maioría absoluta, primeiro que tendría sería un susto moi grande, porque é imposible, non acabamos en toda a historia da democracia. A primeira medida que faría facer unha comisión de relanzamento da Rúa con todos os grupos políticos. Pódese gobernar na Rúa sin poñer excusas, claro que se pode gobernar, o que pasa que hai que saber o que hai detrás do muro. É dicir, eu sei a donde vou porque estuve en ali, e houve días que estuvo mellor e outros días peor, pero bueno, o que non pode un é gobernar e ora de concho e de chegar ali e dicir eu non sabía isto. Home, por suposto, é potenciada, porque a mitad das bodegas da DO Valdeorras están aquí, o 33% de territorio de vinificación está aquí. Eu creo que é un homenaxe aos viticultores e aos adegueiros, é unha festa colectiva para todo o mundo, é para ensalzar un produto creo que único, é dicir, tanto os tintos como os blancos, pero home, nós temos o Godello probablemente vai a ser un dos millores vehículos de propaganda que ten Valdeorras, en este caso a Rúa. Por suposto que a Bacofesta, probablemente reorientada, eu trataría de que se implicasen un pouquiño máis, pois tanto colectivos e asociacións, facer non digamos unha feira de abril en agosto, pero unha feira do viño da Rúa, porque ahora a feira do viño da DO pois está no barco, e bueno, pois son perfectamente compatibles, pero nós creo que aí temos primeiro a posibilidade de poñer en valor de novo o Aguillón e o embalse, de cohesionarnos con Petín. A Bacofesta eu estendería a Petín. Por que? Pois porque é un pobo irmão, é un pobo co que temos que abrir, creo eu, pois escenarios de aproximación para ver se é posible unha fusión ao longo do tempo. Creo que vamos a salir todos beneficiados. Pois bueno, pois hai que empezar con as actividades festivas. Os nosos veciños de Petín, en este caso, van en vanguardia con respecto a nós en moitas cousas, non? Bueno, pois a Bacofesta sí, por suposto. Home, Codillo non solo sí, sino que incluso no noso programa entendemos, home, que unha vez que os problemas de tesorería que ten o Concello, porque temos que generar recursos, temos que recuperar eses conceptos de dinamismo que había. Nós tiñamos o que era o verán cultural e lúdico, pois pretendemos que eso se faga extensivo a primavera cultural e lúdica, otoño cultural e lúdico, inverno cultural e lúdico. Probablemente facer algunha outra festa gastronómica que de alguna maneira non só nos sirva para xuntarnos os veciños do pobo, sino para generar atractivos. Eu creo que as cousas que unen non se deben erradicar. Presuposto das festas últimamente, pois bueno, é o que supoño que terá que seguir sendo durante unha temporada o que, porque decía o de antes, é dicir, a Rúa
por os datos que nos temos, pois a deuda é a que probablemente un pouco máis superior a que desexáramos todos. Temos unha deuda ca Diputación, temos unha deuda ca Xunta, pois ca Gardería, co Centro de Día, a deuda bancaria pois é menor. Entón, evidentemente, se tú non generas recursos, se non generas tesorería, tampouco te podes plantexar de traer dos escasos fondos públicos para actividades que de alguna maneira se podan considerar suntuarias. Dito isto, no momento en que teñamos recuperada certa tesorería, certa capacidade de reinversión, eu considero que as actividades de tipo cultural, festivo e lúdico non son gasto, son unha inversión. Poño o mesmo exemplo que o Inserso. Os nosos maiores viaxan por toda España e o goberno central e a Xunta, incluso as diputacións, pois financian parte deses viaxes e aportan a súa parte correspondiente aos beneficiarios. Bueno, pois aparte de darlle unha salida de expansión cultural e recreativa á xente, está demostrado que cada euro que se invirte en eso repercute en 5 no Estado. Por qué? Porque o camarero, o bedel, o ascensorista, neste caso dos hoteles do Mediterráneo no inverno, en lugar de estar no paro están traballando, con lo cual cotizan. Bueno, pois a nós é o mismo, é dicir, nós temos un sector servicios moi importante, con unha hostelería moi importante, con un sector comercio importante, entonces o que hai que poñer é xente diante do escaparate, e incluso nós mesmos, que podamos salir ás rúas da rúa, porque hai programas atractivos dentro do pobo da rúa, e iso vai a generar empleo, vai a retroalimentar o sector servicios. Logo, se hai oportunidades, explicarei de onde queremos sacar os recursos adicionais. Problema tamén, non só temos un problema evidente de deterioro de determinadas rúas da rúa, sino que temos un problema tamén de mantenimento. É dicir, a imaxe da rúa hoxe pois non é a mellor, tanto na responsabilidade pública como na privada. É dicir, tamén é egoísta o que podendo ten unha fachada escalabrada. Fainos un impacto a todos, entón tenemos que incentivar medidas para que voluntaria ou forzosamente se poñan en valor o que nos dá a cara a vista. Con respecto ao que mantenimento general, repito o mismo, eu comprendo que é moi difícil para a corporación actual afrontar este tipo de situacións por os problemas que digo de tesorería, por as rigideces que ten o convenio colectivo, por as rigideces que ten o procedimento administrativo. Fanse a veces imposible abordar determinadas accións que parecen sencillas, pero que a rigidez da lei, é dicir, sempre poño un exemplo, cando se hai unha goteira grande no cine, pois o que hai que chamar é o louxeiro, pero o procedimento obriga a facer un proceso que se Comisión de Cultura, que se Comisión de Facenda, se hai partida, e pasou un mes e medio, e despois hai que chamar o louxeiro, o carpinteiro e o tapiceiro, porque se escalabrou todo. Entendemos que a única posibilidade que temos a corto plazo de abordar un certo cambio de imaxe estética da vila é externalizar parte dos servicios. Bueno, a débeda do Concello, pois todos os que pasamos por aí somos responsables. Eu son conscientemente responsable. Nós, por exemplo, pois da débeda bancaria somos responsables no sentido pois que tivemos que abordar a compra dos terreos do polígono industrial, é dicir, unha cousa extrañísima, non? Somos o único concello que existe que fixe un polígono industrial cos seus medios propios, pero ollo, comprándolle os terreos aos EPES. Os EPES é a Sociedade Estatal de Promoción de Suelo Industrial, vaya paradoxa, non? O sea, viña a promocionar suelo industrial, non o puderon facer, pero cando quixemos facer, non, tedes que pagar. Eso non o deben. Sexa o SEPES, sexa a Xunta, sexa a Diputación. É a nosa primeira reivindicación. É dicir, xestionar de unha maneira que o polígono industrial se endose en podernos compensar para generar o que decía tesorería. Generar un pouco de cash para decir, bueno, pois ahora temos isto aquí para arrancar. Ademais, o merecemos. Débennoslo. Obxectivamente. Non hai ningún outro exemplo. En Galicia,
non sei se en España, porque non me deu tempo a aventurar, pero aquí, por exemplo, a Diputación creou fai uns anos un organismo que se chamaba Urbaurense, en liquidación, iban a facer polígonos en un sitio, noutro, tal, bueno, liquidada, ni nos preguntaron na vida, ni fixeron nada por ese polígono. Bueno, en as hemerotecas hai miles de promesas cada vez que se presentaban as eleccións, ¿no? Bueno, pois ahora, se o Rúa ten capacidade de decidir no próximo Concello, nos vamos petar nas portas e non vamos a salir dali hasta que esa reivindicación non sexa cumprida. Evidentemente que aceptamos se hai algún obstáculo jurídico que o impida, pero a mí non se me ocurre ningún. Pois nos volvemos a presentar por dous motivos. Primeiro, porque eu era unha persona que vivía na rúa e, como dices, bueno, pois para min todo está ben, eu comprendo a dificultad que ten cualquier gobernante para levar adiante os temas, porque sei o que hai. Entón, era nese aspecto conformista, un dice, bueno, pois eu estou na rúa, hai auga, recólleme a basura, pero bueno, detectamos que hai certa tonía. E é verdad que recentemente, pois gracias ao impulso que me dio que vai de número 2 e algunha serie de personas, dixemos, oye, pois venga, se hai unha cantidad de xente que dice que isto hai que reanimalo, pois vamos a dar esa oportunidade. É dicir, a mellor non temos razón. E o facemos porque dixen, bueno, pois eu teño un aval. Eu fui un alcalde de Corrúa do 95-99 e do 2000 ao 2009, e teño aí por citar, pois que non as vou a citar aquí, pero 10 realizacións que van desde o cine ao Parque de Bombeiros, a Residencia dos Pinos, a Residencia de Fátima, a guardería, o centro de día, a ecoplanta, a fábrica, que son 347 postos de traballo hoxe. Analizas os 6 anos de goberno de PP e os 6 anos do goberno combinado BNG-PSOE e nós non somos capaces de rellenar unha casilla que diga, oye, pois a actividade municipal generou 30 postos de traballo, só decimos o 10%. Bueno, creemos que hai que reestimularlo, Se nos corresponde gobernar, pois nós temos o aval, que nos permite dicir, faremos e fagamos grande a rúa outra vez, porque podremos facelo porque xa o fixemos. E o fixemos en entornos todavía máis complexos que os actuais. Xo dicía antes, fundamentalmente, pásanos en principio por o polígono industrial. E o polígono industrial, unha vez, bueno, pois, se generamos eses recursos, nós queremos utilizar as sinerxias que nos poden dar desde Autoneon. Autoneon é unha multinacional que ten 75 factorías en todo o mundo, que recibe aquí todas as semanas a moitos directivos de empresas de Europa e do resto do país. Pódenos poñer en relación con CEAGA, a Confederación de Empresarios do Automóvil de Galicia, co clúster de automoción. Apoiándonos en eso, nós xa dimos pasos con 3 grupos importantes para que estudien a posibilidade de implantar outra empresa no Concello da Rúa, vencellada en principio o proceso de automoción, pero, hombre, se é de cualquier outra tema, moito mellor. Ese o primeiro factor. O segundo factor, obviamente, creo que temos moita potencialidade turística. Por que? O traballo oscuro e pertinaz que fixeron uns aventureiros recuperando ou conseguindo que o camiño de inverno sexa un camiño oficial, nos dá as posibilidades de expandirnos no mundo. Un camiño é fuente de comunicación, de información e de riqueza. Para uns é un camiño espiritual, para outros é un camiño cultural, e para outros é ambas cousas. Pero o que sí é certo é que a comunicación. Antes os peregrins chegaban e contaban, hoxe bloguean. Entón, detectamos certas carencias na teima do camiño, e nós pretendemos, pois, bueno, pois facer aquí un gran centro do camiño ao seu paso por Valdeorras. Estamos pensando na posibilidade, pois, oye, de contar co antigo colexio das monxas como gran centro de interpretación e de acollida, non? Eso combinado no turismo, evidentemente,
hai un enoturismo profesional e un enoturismo de carácter máis popular. Barranco Rubio e a ruta fluvial do catamarán do Sil, é dicir, están aí os da Ribeira Sacra, pois só é copiar un poquinho. Nós temos unha posibilidade magnífica de relanzarnos a través do que o pasado nos relanzou, é dicir, este pretendido catamarán, a ruta fluvial do Sil, non é nada máis que percorrer, pois bueno, o que a naturaleza nos deixou, que é o Sil. Despois viñeron os romanos co itinerario do Autonino, que a ruta que hoxe tamén é o camiño, ve o ferrocarril, entón eso nos dá unhas posibilidades de contar a nosa historia aos que nos visiten, recuperando, como digo, un tránsito eficaz hacia o Barranco Rubio, un poquinho máis específico para a xente que nos poda visitar. Eu, cando estaba no Consello Regulador, pois viñan japoneses, viñan chinos, viñan ingleses, e atopábaste ca dificultade de enseñar unha vista xeral de toda a Valdeorras, prácticamente como a do Barranco Rubio, sencillamente por os perfiles que ten para acceder con un microbús a ese sitio. E, bueno, con esos eixos que temos, entendemos que temos unha gran capacidade. Repito, eses son os dous eixes do turismo por onde temos que funcionar, que ao final volvemos ao mismo, é traer xente a vernos, a ver o noso escaparate, nada máis. Hombre, evidentemente, pois manter certa actividade que hai, para nós o eixe motor da actividade cultural pois pasa por ese magnífico centro que temos, que é o Centro Cultural Avenida, aberto a cualquier tipo de iniciativa, sexa de tipo cultural, como sexa de tipo profesional, é dicir, o centro multiusos que hai no que era a vivenda, facer, non digo mini congresos, pero posibilitar que determinadas empresas ou determinado tipo de reunións. Eu creo que na cultura, pois hombre, tampouco é no que estemos tan mal, estamos dotados de suficiente infraestructura como, é dicir, nós hoxe podemos estrenar unha película, é dicir, non era como antes, non, que as películas eran en fotogramas e tías que comprar a copia, non? Bueno, eu creo que na cultura non é precisamente onde podamos estar máis coxos, porque ademais temos un asociacionismo bastante comprometido e belixerante, non? Bueno, a ver, nós en deportes o que sí que queremos basicamente é recuperar un pouco instalacións que están deterioradas no cogollo central, ou sea, decir, é un pobo que ten un pabellón de deportes magnífico e que ten unhas instalaciones, eu creo que bastante deterioradas. Ben, o primeiro impulso é facelo aí, recuperar o embalse como para, bueno, é curioso ver como xente do barco pois aproveita as instalacións e equipos todavía, bueno, desde que nos cargamos, por decirlo de alguma maneira, os albergues de piragüismo, pois tampouco hai un aproveitamento náutico. A recuperación bueno, pois do Rúa como Rúa, é dicir, o Club Deportivo Rúa, creo que xunto ca Escola de Gaitas e xunto cunha serie de referentes son embaixadores permanentes do noso povo. Pois creo que o Rúa pois debe de apostar por a primeira regional, incluso a preferente. Por que? Porque nos vai a generar a posibilidade de que nos coñezan, sobre todo os da costa, a ese tipo de movimentos, os afeccionados, e vai a generar, pois tamén a súa vez, unha riqueza. Apostamos moito polo que eu falei xa en unha ocasión e quero volver a insistir cos de Adas, de facer do Aguillón o gran referente do noroeste, sobre todo de Galicia e Castela e León, do campo a través. É difícil atopar unhas instalacións tan naturais para ese tipo de deportes, post-cross, aí que fixemos cross galegos, campeonatos de veteranos nacionais. Iso non só significa activar a actividade deportiva, senón que, a súa vez, pois bueno, nunha carreira de campo a través e de cross, enchense os hoteles, pois queremos facer, como decía antes tamén, pois un premio de inverno, un premio de primavera e un premio de otoño. En Brao é un pouco máis difícil por a calor. Pero, bueno, e despois tamén apoiar aos que están facendo un esforzo importante, non? Desde o deporte individual, como pode ser Adrián Antelo, o Carlos
Carlos García Mondelo, a los deportes colectivos, que el tenis de la rúa, por exemplo, é un referente en Galicia, pois creo que as pistas de tenis que temos na rúa non dicen o que é o noso tenis. E repito, mellorar as infraestructuras. Se nos damos conta, unha vez que entras no Aguillón, pasas a depuradora, ves que hai dúas instalacións que parece Chicago despois da crisis, non? Ou na plena crisis. É por un trámite administrativo que contaba antes, pero iso está cheo de musgo. O Concello non chegou a acordar a reversión, pois o temos ali que non se lle cambiou nin un tableiro. Entón, hombre, hai que empezar por o noso referente, e a partir de aí, pois, se detectamos que hai necesidade en algún outro barrio, pois o apoyaremos, pero claro, temos que falar onde nos concentramos. É dicir, por desgracia, non hai moito neno e non hai moito practicante de deporte, e os que hai que concentrarlos adscritos ás diversas escolas e crear iniciativas. Mira, nós apostamos outra vez, é unha pena que tuvera que desaparecer o fútbol, chamase femenino, para mí o fútbol é único, non? É dicir, de momento, pois, non é mixto, pero chegará un día en que veremos un extremo de izquierdo, un delantero centro, pois, de sexo femenino. Pero, por poñer entre comillas, apostaríamos por eso. Por qué? Porque fomos precursores tamén aquí na bisbarra, e non sei por qué, pois probablemente por dificultades económicas, pois non se pode levar adiante. Garantizo e prometo e digo sinceramente que hai moita xente do sector privado, de empresas do sector privado, decididas a involucrarse no deporte con aportación, porque todo non o pode facer o Concello. Que quitaría da rúa? Home, a mí non me sobra nada, non? Sempre falo, claro, que non se molesten os propietarios, pero sí que unha das grandes cousas que estropean, non estropean, pero que no seu día se fixeron, hai dous edificios, o edificio do Colás, por decirlo de unha maneira, e a torre, é dicir, realmente non o podemos quitar, pero ojalá puderamos algún día compensar económicamente a todos os que aí viven e dicir, coño, isto convertiuse nun parque público definitivamente, non? É así, creo que estéticamente son calamidades que surgiron nos anos 70, incluso nos 60, pero que é así. Home, medidas estrelas, a ver, nós non lle chamamos medidas estrelas, sei que é unha definición que fan os candidatos do BNG. Nós non temos medidas estrelas, nós temos proxectos básicos e inevitables. Xa o dixen, a mi primeira medida é a reversión, digamos, entre comillas, do parque empresarial e a implantación dunha empresa, e, por chamar un pouco a atención, que non é unha medida excesivamente nin cara nin difícil de acadar, é a ruta fluvial en Catamarán do Sil. Hombre, por suposto, é dicir, eu creo que Almendralejo nos dá máis a nós que nós a eles. Almendralejo é unha ciudad. Mira, hai datos que a xente non coñece de Almendralejo. Almendralejo ten un parque móvil de vehículos agrarios, o máis grande de España, creo que despois de unha provincia, de unha cidade grande de Cataluña. É dicir, ten unha agroindustria potentísima. En Almendralejo recóllense, na comarca de Barros, 180 kilos de viño, de uva, e 160 millóns de kilos de aceituna. Almendralejo, solo, tendo un letreiro, cando vai a Galicia visite a rúa en Francisco Alaera, un estadio de segunda división, pois, hombre, e segundo, pois porque de alguma maneira o que está, un non rompe relacións diplomáticas, carai, ca xente que se leva ben, non o entendo, sei que o plantexa o BNG, pero ala eles.
Feira do Viño de Valdeorras, eu cando fui presidente do Consello Regulador, xa estaba no barco, e eu dixen, eu debo ser caballero e falar co anfitrión da última, que era o Concello do Barco. O Concello do Barco mantivo a disposición todo o mesmo esforzo económico e de infraestructura, e o único que lle cambiei foi a ubicación en Viloira. Creo que está ben elí, e bueno, o Consello Regulador en compensación está colaborando. Hombre, foi unha das propostas que fixen eu, e creo que Armantén está colaborando ca Bacofesta. Esperemos conseguir unha maior colaboración se é posible, pero bueno, eu tampouco andaría enredando, porque, bueno, pues temos a posibilidade así de ter dúas. Home, o centro de saúde, regreso al futuro. El centro de saúde, en el año 1999, eu era alcalde da Rúa, estaba aprobado na antigua Plaza de Abastos. Cambiou o goberno e decidiron que ali non valía. Agora está o centro de día, andan dándolle voltas de voltalo ali, de reubicarlo ali. Non me parece mala idea, me parece que hasta apuntei eu, o digo con absoluta humildade, porque se tú lle queres ofrecer a Xunta un terreno, ten que ter ficha urbanística. Eu nos momentos en que tive a oportunidade de ofrecelo, porque cando foi o da Plaza de Abastos se aprobou e logo pois dixeron que non, posteriormente ofrecín as únicas alternativas posibles urbanísticamente. Salín derrotado porque non tiña maioría absoluta e houve que se conformar, e andamos co carro por aí dando voltas 20 anos, non? Bueno, pois se non hai outra alternativa, eu reestudiaría eso, é verdad, porque a máis o centro de día pois demostra como se houbéramos feito o centro médico ali, pois valía suficientemente. O que pasa que daquela, como era a Plaza de Abastos e o Matadero, pois non sei por qué a xente, os partidos políticos naquel entonces presentes na corporación, pois decidiron, bueno, pois cando gobernou o PP apoyaron e cambiaron para a zona de Campo Grande, e ali sabedes que fixemos a urbanización, pero non foi posible. É evidente, e a min aí tócame personalmente, pero non, bueno, ainda que me toque personalmente, teño que dicilo, prácticamente un home solo o mantiña. Esa persona era o meu pai, e o facía, pois, por qué? Pois porque tiña ilusión, capacidade, dicir, hoxe é imposible, dicir, pero probablemente aí o que nos falta un pouco é o que decía, non só personal, pero eu creo que incluso hasta unha maquinaria adecuada, dicir, é difícil comprender que se xegue un campo de fútbol con unha maquiniña dun perfil de corte de 40 centímetros, é dicir, un vai por aí e sabes que abres un abanico con 3 metros e o faz en media hora. Probablemente é o que falaba, habrá que pensar en externalizar con empresas especializadas e que aporten a maquinaria necesaria para que eso se manteña como referente importante do parque público que é para todos, non? Manifestamente mellorable, é dicir, se fixeron algunhas obras de reforma pois na etapa do bipartito, agradezcolle a sensibilidade que tuvo naquel entón Pachi Vázquez, que era o conselleiro de ordenación do territorio, que arranxou o que pudo, non? Realmente, pois é unha necesidade, é dicir, eu xa repito, o número 2 que me acompaña conoce o tráfico de camións que genera a comunicación co polígono, e, bueno, é outra das reivindicacións que temos que facer. Evidentemente non o pode facer o Concello, iso é unha carretera da COTOP, da Xunta, neste caso, esperemos pois conseguir por lo menos reperfilala, non? Porque é evidente que despois tamén o trazado da 76 influye de forma manifiesta, entón, pois bueno, habrá zonas en que se poderá tocar, outras que non, pero realmente sí que se necesita un acceso que permita, hombre, transitar con maior seguridade. Afortunadamente non houbo ningún tipo de incidencia, pero bueno, se algún día bloquea pois hai un tráiler, temos dificultades de comunicación, e nos ritmos que traballan hoxe as multinacionais, un grupo como PSA, pois home, un non pode estar dicindo é que tuven aí un problema, porque
genera bastantes perjuicios. Eu creo que non sei se é excesivo en comparación co resto de vilas. Ben, eu creo que hai moita agresión ao patrimonio público, eso sí que é certo, moita agresión ao patrimonio público. Probablemente non temos interiorizado que, bueno, que iso é pegar patadas na ucha de un e tiralas ao chan e que a recolle outro, non? É dicir, cada vez que se produce unha agresión ao patrimonio público hai que sustituir. Creo que hai que facer unha labor, é dicir, eu noto, pero non só na xuventude, eu últimamente visito moitos vestuarios porque practico un deporte, a xente non saluda, a xente non fala, é dicir, nos falta educación. Educación en que sentido? Convivencia en democracia. Que a convivencia en democracia? Respetar, é dicir, abrir o libro dos deberes. A Constitución ten unha parte que dice cuáles son os deberes de un cidadán español con os seus conveciños. Creo que iso é unha reflexión que debe de hacer o Ministerio de Educación e a Consellería de Educación a súa vez para ir implantando nos colexios esa asignatura que eu chamaría convivencia en democracia. Saber o esforzo que fai a través do contrato social que temos todos, o que fai o Estado por todos nós e o que temos como deberes os individuos. Fai falta iso, compromiso. E, bueno, a veces o compromiso ven dado pois porque lle quere esas cousas, é dicir, pero moitas veces hai que forzalo, hai que facelo ver. Eu creo que sí. Vandalismo se observa, é dicir, por desgracia. É certo, temos un sobreprecio e a xente a veces non valora que é mellor alquilar por 300 que telo pechado todo o ano. Deterioro, falta de ingresos para o dono e imaxen mala do pobo. É verdade. É un gran problema con respecto ao que son os alugueres de locais comerciais. Creo que o precio medio para alquilar un local en uso ou un traspaso dunha cafetería e tal non baixa dos 700-800 euros. É dificilmente defendible hoxe nunha vila en donde, bueno, pois moitas veces porque estamos ben equipados nas casas, porque temos o internet, porque temos conexións cas televisións, é difícil defender eses postos de traballo con ese tipo de alquileres. Teñen que facer unha reflexión, obviamente, aos propietarios. De momento a lei é a que desde o Concello non se podría reestimular, pero sí que se pode facer unha campaña de concienciación e de información, e dicir, oiga, estamos facendo tolo, valeche máis telo alquilado por 400 euros que telo pechado. Ben, sí que é certo, incluso para sacar vivendas, é certo, creo que estamos por enriba do barco. Pois bueno, si salgo concelleiro, pois son 4 máis, e os agregas os 33 que votei, pois son moitos. Eu entrei na corporación de 1983, a segunda corporación democrática. Entrei porque o meu pai me dixo, eu xa fui un concelleiro e eu non quero saber nada máis, mira que falan de ti, e ali me apuntei con don Cosme, en paz descanse, indo de segundo. E logo, pois, bueno, el dimitiu por varias circunstancias, sobre todo, pois, bueno, pois, un hitos que tuvera, e exercín a alcaldía da Rúa desde xaneiro do 86 hasta o 87. Estuve na oposición hasta o 91, volví no 91, marchei no 99, volví no 2001, marchei no 2009. Ben, fui un concelleiro tamén posteriormente, pero sí, pois serían xa 37, é dicir, algúns non acordan outro. A ver, a nosa intención é acadar o seu apoio suficiente para gobernar, non? Se non é posible, pois mira, é moi sencillo, unha resposta que xa temos desde o primeiro día, porque nós nos xuntamos por primeira vez, unha vez que presentamos a candidatura, e temos reunións cada 2 días, aquí, onde estamos celebrando a entrevista. Somos un grupo moi heterogéneo,
Ademais, o curioso é que lles chamou moito a atención que os citara a partir das 8:30 do día 28 de abril, as eleccións xerais. E home, nos cita este día para que os veáis as reacciones. Por qué? Porque uns ven con cara larga, outros viñan contentos. É dicir, iso dá o referente da nosa composición. Digo, bueno, pois a partir de aí non somos rúa. Con quen vamos a pactar? En principio non temos por que pactar con ninguén, é dicir, pois nós, se non somos os chamados a gobernar, escoitaremos as propostas, non? A nosa filosofía é dicir, as nosas reunións van a ser no Concello, con 2 na mesa e a lista no salón de público, que nos conten o que queren de nós e o que nos poden garantizar. Todos, non temos líneas rojas, pero sí que é básico unha cousa, eses 3 puntos que decimos, non? Que tanto insisto, do polígono, a recuperación de tesorería, que faltoume por contala, pero a conto despois. Se a pregunta é, pactar non é deixar gobernar a lista máis votada. É dicir, eu recordo que eu cando deixei a alcaldía no ano 99, eu perdín por 67 votos e gobernou a lista máis votada, que foi o PP. Nin BNG, PSG daquela, nin PSOE, nin Rúa acabamos ningún tipo de acordo, é dicir, non había posibilidade de acordo, e pois goberna a lista máis votada. E despois esas circunstancias, por desgracia, morreu o alcalde e nos puxemos de acordo. Unha cousa é poñerse de acordo e facer unha coalición de goberno, e outra cousa é ver as variables que pode dar o resultado electoral. Pois según esas variables, nos repito, vámonos a sentar con todos. Si estamos de acordo todo o grupo, pois moito mellor, pero se non, 7 mandan sobre 6, e faremos o que diga a lista. Pero obviamente, poñendo fundamentalmente estes temas encima da mesa. Non nos vale ofertas de monopoly. É dicir, non vos preocupedes, se nos deixades gobernar, vamos fazer isto. Non, mire usted. Vale, se ustedes van a gobernar, porque hai unha cousa moi importante. É dicir, a institución fundamental para solucionar grande parte dos problemas que temos na rúa é a Diputación. Pero a Diputación se escolle ese día. É dicir, non vale dicir que os de PP nos digan, é que nós temos a Diputación. Ese día non sabe quen a ten. E non a vamos a saber quen a ten tampouco o día que haya que elexir o alcalde, pero sí que sabremos máis ou menos por onde van os tiros. Bueno, pois son referentes importantes que nós temos que valorar, porque, hombre, é difícil, por exemplo, imaginar, non? Poñámonos ahora entre o Bloque e o Rúa, sumamos 6. E dices, onde petamos? Pode ser que salga así, non? Entón, estamos abertos a todo eso. Nós non somos, pois en este caso non somos un partido político con instruccións, porque somos unha agrupación de electores. Non nos está prohibido pactar con un ou con outro. Nos outros casos é evidente que está prohibido que o BNG pacte co PP, que o PSOE pacte co PP, ou tal, vale? Pois porque son instruccións. Nos vamos a pactar pola rúa. E con estes 3 temas que puxemos, pois, por enriba da mesa, non? Por lo que decíamos antes, podremos facelo porque xa o fixemos. É dicir, o noso aval é que dicen, volve o Solerá. Mira, o Solerá non volve. Digo Solerá porque, como me dicen cariñosamente o apelido, non? Pero bueno, volve Solarat. Solarat non volve. Solarat preséntase como unha alternativa ao que creemos que é un estado de atonía, e se presenta pois con un bagaje en donde se acredita compromiso, ilusión, perseverancia e incluso poñerlle o que yo vou que poñer. Eu tuve 4 procesamientos no meu exercicio de alcaldía, dos que tuve que poñer un aval de 60.000 euros, donde me detuveron, donde estuve facendo fichar o 1 e o 15 durante 4 anos por proxectos que hoxe están aí. Bueno, pois ese é o aval do Rúa, e por eso confían os que me acompañan. Por eso decimos que fagamos a Rúa grande outra vez, e podremos facela porque o fixemos.